Que tal? Moi boa tarde, moi benvidos a Conexión Galicia, o seu programa de debate, de actualidade que facemos dende Madrid con xornalistas galegos residentes aquí na capital. Son as 6:30 en punto, se nos seguen pola G2, un chisco xa máis tarde pola canle principal da Televisión de Galicia. E hoxe damos os parabéns a quenes están de santo, a Catalinas, Severos e Diegos. Bueno, hoxe xa ven nomes bastante doados, non como adoita ser habitual. E tal día como hoxe, hai xa 10 anos, deixábanos unha figura mítica da historia do fútbol, un xogador maxistral, pero posiblemente mellor adestrador. Falamos de Johan Cruyff, do creador do Dream Team, tal día como hoxe, 24 de marzo do ano 2016. Deixábanos. Así que a nosa lembranza neste programa, e imos xa falar cos nosos convidados, cos nosos madrileiros, mitad madrileños, mitad galegos, porque non madridistas, non? Rafa Cabeleira, columnista do Grupo El Progreso, como estás? Ben, madrileiros podenos valer, madridistas xamais. Xamais, non? Para ti non. Estamos no 10º aniversario da morte de Cruyff, sempre me lembro dunha frase moi boa que tiña el que decía que el defendía a morte as súas ideas hasta que tiña outras. Toma xa. E vouche dar algo por Johan Cruyff. Sabedes que para deixar de fumar empregou sempre estes chupa-chups. Irei volo repartindo a todos. Sabedes que en realidade tampouco nunca deixou de fumar, Nunca deixou de fumar, pero polo menos tentou no cos chupas, non? É certo. Diana Mata, xornalista de Mediaset, como estás? Outra para ti. Subiulle o azucre. Cal prefires? Eu o azul sempre, azul depor. Azul depor. Todo ben? Todo ben, con moitas ganas, como sempre, pois moita actualidade, moito fútbol tamén parece, isto xa parece un partido tamén a política, entón. A ver quen gaña hoxe. David Lema, de volta, xornalista del Mundo, como estás? Que tal? Pois encantado de vir aquí, o espazo seguro da semana, xa cho dicía antes. Facíame gracia porque nombras a Johan e Rafa, claro, ponse firme, non? Pois parabéns, porque foi papá hai pouquiño, e por iso tivemos a súa ausencia, pero xa está de volta connosco. Paula Fraga, tamén columnista del Español e abogada, como estás? Moi ben, eu non podo falar de fútbol. Non? Non tiño. Bueno, pero un chupa seguro que vas comer, verdad? Eso sí. Moitas grazas. Moi ben, bueno, pois imos entrar xa de cheo no programa, comezamos porque habemos data, escoiten. Mi decisión de disolver el Parlamento de Andalucía y convocar elecciones autonómicas para el domingo 17 de mayo. Pois sí, 17 de maio, o Día das Letras Galegas e tamén o Día das Eleccións en Andalucía. Adianto de pouco máis dun mes, pero un adianto con moita carga estratégica, porque pillou o Partido Socialista co pé cambiado a Vox con medio dunha crise interna absolutamente brutal. Xogada maestra. Bueno, moi ben pensada, non? É importante nestes casos aproveitar as ventaxas que tes. Unha das grandes ventaxas que tiña Moreno é convocar as eleccións cando a el lle veñen ben. E como dise, eu creo que o fixo fenomenal porque atopa unha esquerda a esquerda do PSOE que todavía está debatindo nestas cousas nas que está sempre a esquerda do PSOE, que quen vai ser o candidato, todo este tipo de cousas. Ainda non se sabe siquiera que partidos van ir xuntos nesa posible alianza de tal. Collen a Vox sin candidato todavía. Tampouco que sexa moi importante, porque eu xa pasaron uns meses das eleccións de Extremadura e de Castilla e León e todavía non sei, por exemplo, quen eran os candidatos en Extremadura e Castilla e León. E, sobre todo, eu creo que collen tamén cun pouco co pé cambiado o goberno, o Partido Socialista, inda que non sei se no momento no que chega e coa candidata que chega ir co pé cambiado, co pé correcto, lle vai cambiar moito o panorama. Está claro. Falábamos ao comezo de fútbol. David Lema, hai partido ou a sorte xa está botada en Andalucía? Sabes que son moi prudente, entonces non me atrevo a facer diagnósticos, pero o que está claro é que unha das cousas que fixo nos últimos anos Moreno Bonilla é crear un liderazgo que vai máis alá da ideoloxía, non? El preséntase como o líder moderado, o líder xestor, e pese a ter algunha crisis interna, como pasou ca crise dos cribados, cas colas de sanidade, eu creo que esa imaxe sigue prevalecendo ao caos que hai o que podemos observar na esquerda, non? Falaba ahora Rafa que todavía non hai unha lista unitaria. No caso de María Jesús Montero temos volvese a repetir o caso dos ministros candidatos, que hasta agora non funcionaron moi ben. E, ademais, ela para min ven cun hándicap moi grande que é negociar a financiación singular de Cataluña, non? Eu creo que explicarlle eso aos electores andaluces é moi complicado, é moi complicado. Ela arrastra a imaxe de Sánchez,
que por unha parte pode estar ben, pero eu creo que en palabras de Sánchez, quen vota ao presidente Sánchez é porque está enamorado del, non porque queira ao mellor votar o PSOE. Eu creo que nacionalizar estas eleccións a Montero podelle perjudicar máis que beneficiar. O primeiro candidato das primeiras eleccións autonómicas pois estaba imputado, obviamente non lle foi ben tampouco, Pilar Alegría tampouco, Montero todo apunta a que tampouco vai ter un bo desenlace, non? Mentres non nos metamos como fixo Azcón o se mesmo no físico e valorar as ministrables e dicir se físicamente é máis guapa Pilar Alegría e a cara que se lle vai quedar a María Jesús Montero, se deixamos estas declaracións a un lado e Moreno Bonilla, sobre todo, mantén a liña que leva e a carreteira que leva que de ir só, ás veces os refráns de máis vale só que mal acompañado, neste caso penso que sería a forma de acertar en Andalucía. María Jesús Montero, bueno, eu cando frecuento Andalucía atopo as dúas variantes que son as mesmas variantes que encontras con Pedro Sánchez. María Jesús Montero ou a adoran e defenden esa defensa do acento andaluz que ela fai por bandeira ou a detestan. Entón, coido que Moreno Bonilla é máis adorado que detestado e os que non o detestan dalle máis igual. Entón, coido que Moreno Bonilla a priori teno máis fácil, pero a ver Vox, porque todas as enquisas din que vai para arriba, entón aquí estamos na mesma diatriba que levamos falando nesta mesa, para Castilla e León, que falamos tamén en Extremadura. Necesitamos muleta ou non necesitamos muleta? Claro, é que aí está a cuestión, non, Paula? Porque aspira a gañar, pero tamén a gobernar en solitario, con maioría absoluta. Non creo que o consega, a verdade. En todo caso, queiran ou non, isto vai ser leído. Creo, ademais, que de todas as autonómicas son as que máis van a ser lidas en clave nacional. Por que? Polo peso demográxico, en primeiro lugar, polo peso demográxico de Andalucía, en segundo lugar, porque é unha vicepresidenta do goberno, ni máis ni menos a que vai como elexible, non? Entón, claro, supón, para o PSOE, supón unha certa validación ou condena de todo o seu goberno. Entón, eu creo que van ser lidas nesta clave. E logo tamén falábamos da carga estratégica da data escollida, porque Vox, aunque digan as enquisas que vai para arriba, ten problemas internos. Agora está vendose, por decirlo mal e pronto, un circo, unhas problemáticas internas que eu creo que si lle poden pasar factura. E creo tamén que a súa postura respecto á política internacional estáse a leer bastante como unha postura antipatriota na dereita sociolóxica. E eu creo que eso tamén lle vai pasar factura a Vox, non? Entón, creo que estamos nun escenario moi similar ás outras eleccións autonómicas, como decíamos, independentemente de que estas van a ser profundamente lidas en clave nacional. A ver que pasa con... Para min, dende logo, María Jesús Montero a peor que podían escoller. E logo tamén a esquerda da esquerda, bueno, non sei onde está a esquerda no PSOE, entón non hai ningunha posibilidade de que le salgan por ningún lado como muleta de nada. De feito, xa son 10 parlamentos autonómicos onde non están Podemos. Probablemente con este será 11. Será o número 11. Dende logo, esta decisión de Juanma Moreno de adiantar as eleccións pois desbota a posibilidade dun superdomingo electoral, iso vaya por diante, e tamén obriga a Pedro Sánchez a remodelar o seu goberno. Podería facer únicamente modificando a figura de Montero ou credes que vai aproveitar agora Sánchez a facer unha remodelación un poquinho máis ampla? É difícil aventurar o que pode facer Sánchez. O máis normal sería que non fose demasiado profunda, porque eu entendo que tampouco queda demasiado camiño por diante por recorrer. E todo apunta que seguramente Carlos Cuerpo se fará cargo das labores de Montero, non? Que sea non sei como se di isto, un biministro, un ministro... Un superministro, tamén sería unha boa definición, un superministro. Pero é interesante isto que decía Paula de que se van a ler as eleccións andaluzas en clave nacional, e, sin embargo, eu penso que a Moreno Bonilla, que é o favorito para gañalas,
ali interesa máis un partido xogado a andalucista, non? A andaluza, que se fale moito de Andalucía, que se fale moito da súa maneira de xestionar. A mí lembrame moito os primeiros pinceladas da campaña, que todavía non comezou, pero polo que falou esta mañán en entrevistas, me lembra un pouco a isto que decía Rueda tamén en campaña, non? De gobernar a galega, el xa fala moito de gobernar a andaluza, e creo que os tiros van a ir moito por aí, non? El vai intentar centrar moita campaña en Andalucía, na súa figura, nunha figura que en poucos anos, lle dou a volta completa ao electorado andaluz. Andalucía era un banco de votos enorme para o PSOE, e agora mesmo a única dúda que podemos ter é se o PP vai conseguir a maioría absoluta ou non. Eu creo que se vai a centrar moito niso, inda que outros actores, o PSOE seguro que vai intentar facer, e xa veremos o seu propio partido, se non intenta arrastrar esa loita, o que irán levar máis a un terreno de discusión nacional. Falaba Rafa antes de Carlos Cuerpo, porque sí, o nome que máis soa para sustituir a ministra Montero no ministerio, pero posiblemente a vicepresidencia podería ser pois outro ministro, non? De Félix Bolaños. Pero esta mañá dirixíase Carlos Cuerpo aos medios de comunicación, porque lle preguntaron, sí, moitísimas veces, isto foi o que dixo. El hecho de que me incluyan en este tipo de quinielas quiere quizá decir que en el ámbito de la política económica se está realizando un buen trabajo. Bueno, botas e flores, non? Sí, bueno, non sei se se está realizando un son quen para analizar se está realizando un bo traballo, non? Pero é verdade, dicía Diana un apelativo que creo que é verdade. É como o superministro, non? É un ministro que concita ao seu redor o consenso de que ele é un tipo moderado e, sobre todo, moi capaz na súa materia, non? O sea, cando se trata de que España ten que debatir debates internacionais en Europa ou en Estados Unidos, a persona a que mandan é a él, non? Eu creo que él é un bo emisario do goberno nese sentido, e utilizando a palabra emisario como algo positivo, non? Sen ningún tipo de... de connotación negativa, sí. Diana. Dende logo é un perfil moi válido e moi templado, sen confundir con tibio. Sí. É un home moi templado, recordemos todas as pelexas, por chamalo de alguna maneira, que ten con Yolanda Díaz, a costa de tal. El sempre se mantén nun segundo plano, el vai á política, el vai aos números. Coido que é un perfil moi fiable, non sei se Pedro Sánchez quere acometer agora mesmo moitas modificacións, perdeuse a varios ministros polo camiño por eleccións autonómicas. É moi difícil estar na cabeza de Pedro Sánchez, xa sabemos, pero a priori non parece que se avecine moito movimento. Vale. Ademais, facer cambios implica meter xente nova aí, non? Claro. Tal como lle saliron os ministros a Sánchez, con algúns igual ten medo a... Hai que mirar ben o currículum, Paula. Casi mellor que non busque máis. Sobre Carlos Cuerpo, a ver, sinceramente, é que o que ten al lado, Carlos Cuerpo, ao final, é un señor que fía dous frases seguidas e que non insulta, xa está, porque é que o resto dos ministros fan esas cousas. Entón, ao seu lado parece que temos, non sei... O mellor tecnócrata. O mellor tecnócrata, pero en fin, habería que analizar de forma particular o seu traballo e o que queda do seu traballo, non? E logo, totalmente de acordo co que decía Rafa do perfil regionalista que quere facer de si Moreno Bonilla. Un perfil regionalista, isto tamén pasa no PP de Galicia, que son como moi autonomistas, teñen este regionalismo incluso un pouco romántico, en fin, para mí é un pouco política maquillaje, e non deixa de ser un sentimentalismo moi cercano ao nacionalismo e os nacionalismos fragmentarios que temos hoxe en España. Fíxate, eu non creo que sea nada romántico. De feito, na historia de Galicia, o PP democrático é un dos primeiros que acolle ese valor regionalista de Galicia e que sabe sacarlle partido. Estamos falando de que o colle Fraga. Sí. Quero dicir, a min Fraga pareceme todo menos un romántico, non? O que era
é un bo... Pragmático. Bueno, ten declaracións por aí que hai que ver. hai que ver. moi estratega. Eu creo que é moi inteligente o que está facendo Moreno. Ti dicías que che recordaba a Rueda. A min recórdame a Feijóo. Sí, a Feijóo. É un pouco Feijóo Sí. na campaña O electoral. primeiro Feijóo de agora xa non O primeiro ten Feijóo. nada que ver con eso. Bueno, de aí tamén a súa amizade, non? Que tamén se levan moi ben, É unha comparten forma moito de colle- xeito de facer a política. Non sei se é sentimentalismo, pero é que apelar aos sentimentos é coleita de votos. Ao final é Obvio, normal. obvio, sí. Un sevillano se sinte posiblemente primeiro sevillano, andaluz e despois español, e non pasa nada. É como un galego ou como un vasco. Ao final é tocar a tecla correcta e saber onde está. Non hai máis que fixarse na data da seleccionada. Despois da Semana Santa, despois da Feria de Abril, claro, non quere, píllale Sí. aí a Feria de Jerez, que hai moitas ferias en Andalucía, pero É unha semana antes do Rocío. claro, unha semana Bueno, pero antes do aí é que Rocío. está escrito no estatuto propio de Andalucía que non se poden celebrar comicios durante esas festas. Aí imos, que solo buscas? faltaría. Claro, Eu, de claro. todas formas, con regionalismos, non creo que sexa o mesmo regionalismo o de Fraga que o de Moreno Bonilla. O sea, son dous regionalismos diferentes, pero por sentimentalismo, romanticismo, refírome, por exemplo, a coller a defensa de personaxes tan infames, perdón, non vamos a abrir este debate, pero Non sei, a ver se queres abrir. A ver, como Blas que xardín. Infante, Ti mandas. como Blas Infante, o sea, personaxes con unha marcada ideoloxía que, dende logo, non debería ser o que defende o PP, non? Entonces, con ese, o sea, son xestos, simbolismo, a eso me refiro. Vale. Bueno, a ministra Montero marcha. A ministra Montero marcha, non sabemos cando, porque nos vindeiros días, aínda que esta mesma tarde estaba dando xa unha rolda de prensa. Marcha, pero non fixo os deberes, quedan os presupostos sen presentar, e así se refería a isto. Me iré con esa cuestión, pero lo hará mi compañero o compañera cuando llegue. Pois nada, que lle pasa a pelota a outro, a Carlos Cuerpo, non? A Carlos Cuervo. Bueno, en realidade marcha. Tampouco Ademais con risas, non? Sí, sí, sí. O arte andaluz, non? Sí. O gracejo, non? Sí, Que o chaman. gracejo, xusto. Pero... Non as justifiquedes. No. Home, estamos a sacar ferro un pouco, home. A Paula xa vexo que non lle cae tan ben. No. A mí cae Non lle fai gracia. Caiche ben Montero. A mí cae ben Montero. Pareceme unha boa ministra, pareceme, ademais pareceme unha muller simpática. Estará tamén, eu coincido estará mirando plenamente. isto meu pai e estará Dicindo, ramuñando esa Rafa, cara no. porque é todo o Seguir contrario. esta vez. Pero No, bueno, é que Eu vou a morte, Esta vez no vas mesmo quedar vale. só, eh? Non, Queda con Diana. eu sabedes que son boa persoa e hai que ser moi mala persoa para caerme mal a min. Eu creo que María José Montero non está nese saco de malísimas Vale. persoas. Pero ia decir que, primeiro, non se vai de todo, porque, según teño entendido, vai seguir como diputada no Congreso, polo menos ata que teña garantizado o seu escano en Andalucía. Xa veremos nese momento se decide ir cara a Andalucía ou se decide quedar aquí en Madrid. En canto aos presupostos, a mí xa me parece unha broma isto dos presupostos. Non que a estas alturas todavía manteñamos a fantasía de que se van a presentar uns presupostos ou de que se van a intentar aprobar uns presupostos, bueno, pareceme xa de Aurora Boreal. É que a data límite de Aurora Boreal, no. efectivamente. A data límite era o 30 de setembro do ano 2025. Despois prometeron que virían a finais do ano 2025. Un pouco máis tarde, no primeiro trimestre do ano 2026. Agora xa non hai data e Pedro Sánchez justifícao así. Vamos a poner todos los recursos del Estado para responder a los efectos económicos y sociales de esta crisis. Y posteriormente podremos hablar de los presupuestos. Pero el Gobierno de España está en esto, en lo importante y en lo urgente. O importante e urxente, porque temos os presupostos prorrogados dende hai 3 anos e hai que deixalos dun lado por unha guerra que arrincou hai agora 25 días. No, máis alá da broma de profesor, comemos deberes o can, quero dicir, é que, a mí, en serio, pareceme gravísimo. Xa non só pola imaxe horrible, por non cumprir o mandato constitucional, é que parece, levamos en presupostos, acabas de dicir... 3 anos levamos, non, con estes prorrogados, sí. E o que se intenta transmitir é que é a imaxe de que o Estado funciona. Que é normal, non? Sí, entonces, se o Estado funciona, para que vamos ter presupostos? Claro. Entonces, o que ocorre aquí é un círculo hipervicioso no que a importancia dos presupostos máis alá de marcar as prioridades de cada goberno ten un valor de control político. É dicir, ti tes que negociar os presupostos, ti tes que chegar a acordos
cas outras formacións sobre cales son as prioridades, as liñas do teu goberno. Claro, se ti a imaxe que lanzas é que non ter presupostos é algo normal, non asumes ese desgaste. Onde está o desgaste das negociacións? Non existe, das grandes negociacións, non? Que fai eso? Cambia o dispois, desplaza esa cuestión de poder que son os presupostos a negociar, bueno, pois, diferentes decretos troceados, decretos que deben ser escudos sociais, pero no que de repente colanse materias que non teñen nada que ver. Non sei, eu creo que isto é de todo, xa sabes que non me gustan as palabras tan profundas, pero é de todo menos normalidade democrática. Absolutamente. Outro día, de feito, a ministra Montero, cando aínda estaba exercendo de ministra, dicía que non ia presentar os presupostos ata que non tivera acadados os apoios. En esto levamos dende unha das datas que dixeches ti antes, que claro, agora a min facíame gracia, escritábamos, facíame gracia tamén Sánchez, Montero tamén, e despois Sánchez tamén me fixo moita gracia, porque como, que prisa tenéis? Sabes? É como un pouco, entón, iso xa pode chegar a molestar, porque claro que hai presa. Claro. Hai presa, porque uns presupostos son moi importantes. A xente, eu coido que xa é como unha cousa que a xente escoita presupostos xerais e di, eso pa que vale? Porque, total, levamos tanto tempo sen presupostos e seguimos vivos... Non, seguimos vivos, eu cobro cada mes, eu tal, vexo que fan algunha cousa. Bueno, pois os presupostos, ao final, que fai este discurso? Pois minimizar a importancia dunha cousa que é moi importante. Pero fíxate o importante que é que tivemos pois en Albas a suba das pensións, por exemplo, que deberían estar recollidas aí. Dicía, non se negocia. Non, o problema é que o goberno negocia tanto todas as cousas que non lle dá nin para negociar os presupostos. Que cada votación, María e Meiseu, que estamos no Congreso habitualmente, estamos pola mañá, vais a ir adiante? Non sei, estamos pendentes de Junts, falando con Junts. Pero logo Podemos di que non. Entón o goberno está facendo tantos malabares que caenlle as pelotas e que non pode con tanta negociación. Que pasa? Que as cousas importantes quedan no aire e quedan no limbo. Eu, retomando as palabras de Montero, ya vendrán. Ela xa quitou o problema de enriba. Nin como, nin cando, nin quen, nin nada de nada. O dos presupostos é como un caixón que teño unha habitación na que vou tirando os xarxeis cando chego a casa, escamino e tal, e alguén me di, hai que ordenar ese cajón. Eu sempre digo, pero xa virá alguén, non? Xa virá, non? Sí, de repente un día aparece todo ordeado. E o día que non teñas xerseis para poñer, Paula? A ver, o de presupostos é unha vergonza porque é o que decía Lema, non? Que ao final márcanse prioridades, liñas de goberno, os grandes debates e os grandes asuntos que estructuran a nación teñen que vir acompañadas da dotación económica nesos presupostos. Polo tanto, para min, estar sin presupostos durante 3 anos é falta de legitimidade política para gobernar. E que, fíxense, se non é normal estar sin presupostos, que hai en outros países, por exemplo, no goberno de Macron, por non chegar a presupostos, dimitiron, se non recordo mal, 2 ministros. Dous ministros. En outros países, directamente, disólvense as Cortes, disólvese o Parlamento e vamos a eleccións, porque os presupostos estructura é a estructura económica e de fixación de obxectivos de toda a legislatura. Por tanto, é gravísimo e para min é unha mostra de debilidade do goberno, sobre todo falta de legitimidade política. Que ademais dixo Sánchez no seu día, non? Creo que foi co goberno de Rajoy. Con Rajoy. Él mismo decía que non se podía gobernar sin presupostos. Bueno. Pillaronlle o gusto agora, non? Bueno, parece que se pode, poderse parece que se pode. O como xa é outra cousa. É que a onde chega ese troceamento que di Diana? Porque unha cousa é que cada semana ti teñas unha necesidade de negociar X... Efectivamente. Pero eso é negociar, de verdad, o proxecto de país? Non, claro que non. Porque ao final, a mí tamén me fai gracia Sánchez, tamén me fai gracia Montero, pero se te pos a pensar en serio, o sea, o que están facendo é trocear todas as súas prioridades e vendelas ao mellor postor en cada unha desas pequenas negociacións. E agora sí, nas últimas medidas anticrisis, pois máis ou menos, é verdade, todo está ligado a crise, pero, o sea, hemos visto nos últimos... É a única maneira que ten de manterse no poder, é a única maneira que ten de gobernar, porque por moito que nos queiramos creer isto do goberno progresista ou do parlamento progresista, non é un parlamento progresista, é un parlamento maioritariamente de dereitas. Bueno, os malabares, un día depende duns, outro día... No, pero basicamente os están sostendo Junts. Un ano dispois, Junts segue marcando a... Junts e PNV.
E PNV, É un claro. goberno Junts e progresista PNV, sostido por Junts e PNV. Totalmente, o sea, que pretendan facer pasar por progresistas, por xentes de esquerdas, a Junts e o PNV, pero isto é a falta de legitimidade dende o principio, o sea, porque verdadeiramente, eu cansome de repetilo, pero que pactar o goberno, pactar, logo, pacto dos presupostos que non chegou, no? Pero pretender pactalo, esos presupostos, pactar o goberno con partidos secesionistas, con partidos que queren a ruptura da nación, para min xa é falta de legitimidade, pero que logo máis alá desta lectura política está a práctica do día a día. A práctica do día a día é eso, que que por pactar con estes partidos, entre outras cousas, non se teñen esos presupostos. E deixamos o punto que para min é o máis paradóxico de todo, que sempre estamos falando da responsabilidade institucional, o que vemos é continuamente que siguen, 7 meses despois vexo que todo sigue igual. Siguen as leas entre o PSOE e o PP, pero cando chega un momento como o desta semana, pídese responsabilidade política ao partido da oposición, o que ti lle dixestes que ibas a levantar un muro contra el, non? E viceversa, quero dicir. Neste caso é o goberno que ten a vontade de aprobar as súas medidas. Ademais, estamos aínda na resaca dun Consello de Ministros, eu diría, do máis surrealista que vimos últimamente. O venres retrasouse o Consello de Ministros ata 2 horas por sumar por un, bueno, pois, plantón, motín, vodevil, paripé, pulso, sainete, como lle chamamos? Calquera desas palabras que ti dixeche me parecen fantásticas porque todas as o definen moi ben, non? Bueno, Sumar entende que queda pouco tempo, que ten que marcar espacio, que ten que diferenciarse do goberno, pero eu penso que xa que agora estábamos a falar de responsabilidade, non ten ningún tipo de responsabilidade ou non demostras ningún tipo de responsabilidade manténdote dentro dun goberno e facéndolle a guerra dentro, non? Ou estás ou non estás. O que daríamos por saber que pasou esas 2 horas na Moncloa, non? Pero, mira, vou romper unha lanza a favor de Sumar. Vale. Quero dicir, levamos 5 anos falando da vivienda. Pois, por primeira vez en 5 anos, máis alá do que ocorreu en pandemia, colocou unha medida destinada a paliar a crisis da vivienda. Pode ser, agora podemos debatir se é acertada ou non, pero polo menos coloca o foco nun tema que eu creo que sí que... E había que facelo así, Lema? No, de feito, antes falábamos da idea de mezclar, non? Estamos falando de como responder á crisis enerxética ocasionada pola guerra con Irán e de repente colamos unha medida de vivienda. Evidentemente non é óptimo. Por que pasa isto? Porque estamos troceando absolutamente cada un dos paquetes que necesita o goberno para manterse no goberno. Imos por partes, porque de feito foi o que tiveron que facer partes. Un decreto coas medidas anticrise e un decreto coas medidas específicas de vivenda as que Pedro Sánchez, eu creo que lle dedicou un minutiño do seu discurso. Vai ser un paripé. Bueno, é que a pregunta últimamente... Quero dicir, non sentencio, non? Pero todo apunta a iso, Pero é que últimamente, María, en política, que non é un paripé? Que é o problema, porque o medo que teño eu é que o ano que ven ou en 3 meses o meu caseiro, a min saíronme unhas humidades, e eu teño medo de dicir... As humidades de Diana coñece as medio congreso porque sempre está falando. Claro, eu teño medo de, arránxame as humidades, vale, pero se son moi pesada, igual dime o tío, non, que se non me pagas ti, vai me pagar outro, ou me paga 600 euros máis. Entón, claro, o que lle preocupa a xente é isto. Entón, eu vou romper outra lanza a favor de Sumar. Porque dicías ti, que entón, por que Sumar, se queda porque se queda, se vai porque se vai. Entón, Sumar é como que nunca ten a súa casilla correcta, e a verdade é que non están moi acertados nunca, porque ás veces, cando se teñen que quedar, marchan, e cando teñen que marchar, se quedan. Entón, é un pouco, pero tamén unha posición difícil no goberno. Ti, ao final, é a parte progresista deste goberno. Vale. Que pasa? Que tes que facer? Deixar os alugueres a un lado que o que a xente pide?
tes que mezclar, non a tes que mezclar, pero se non o mezclas vais a ir o dos alugueres, non vais a ir. Entón é como o pez que se morda, é moi difícil. Pero ollo, porque Sumar, que forma parte do goberno, chegou a dicir esta semana que chama a movilización. A movilización contra quen? Contra eles? Contra sí mesmos. O sea, verdadeiramente o papel de Sumar, bueno, non podo romper lanza ninguna, porque independentemente... No. Paula podría romper a lanza na cabeza. No, porque son propietarias non, porque son de esquerdas de verdad. Claro, eu vexo en partidos como Podemos, Sumar, eu vexo un progresismo neoliberal absolutamente infame, porque además creo que en política o que máis nos debe molestar é o disfraz. É mellor que veñan de frente, que sepas, por exemplo, cando falamos de feminismo, os de Vox xa che dicen non me gusta a lei de violencia de xénero, tal, non engañan a naide, pero estos veñen absolutamente disfrazados dicéndose feministas mentras apoian e aproban leyes transxeneristas que han suposto a vulneración dos dereitos da muller e un maltrato á infancia. Pretenden ir de socialistas e pretenden ir de esquerdistas mentras non están indo o fundamental que nos importan os traballadores, que é pan, techo e traballo. Entonces, claro, para min esta esquerda, a esquerda da esquerda do PSOE que chaman, para min o seu papel é do apuntalamento do PSOE, de ser sempre unha muletilla. Se queres facer ter unha narrativa seria de esquerdas, tes que poñerte contra o PSOE e non podes formar parte deste goberno, e menos para facer medidas cosméticas que moitas deles, ademais, foron nocivas para os dereitos das mulleres, para a infancia, en fin, todo o que falamos noutras tertulias sobre esta esquerda. Entón, bueno, conste que, por suposto, estou de acordo e parece moi ben a medida da conxelación temporal dos precios de aluguer, por suposto que sí, porque, claro, isto ven no paquete de medidas anticrisis, sí. Bueno, está ben. Que é pola guerra, non? O sea, porque ao final vemos como as guerras, as consecuencias económicas nos países onde non se están producindo, aquí en Europa vamos a pagar as clases populares e os traballadores. Entonces, pareceme genial que incluso nesta medida, aínda que non é o lugar máis adecuado, é a forma máis adecuada, pero pareceme ben que se faga. Estaba falando, Paula, da esquerda a esquerda, e é certo que é unha expresión que estamos todos empregando agora, a esquerda, por que non lle chamamos a extrema esquerda se a Vox chamámoslle a extrema dereita? Porque non é extrema esquerda. Non? Para min é algo tan simple como porque non é. Non teñen moita pinta de ser moita esquerda. A min faime moita gracia a socioloxía política española, porque a dereita loita contra un comunismo que non existe e a esquerda loita contra un fascismo que non existe. Vale. Ese é o tema. Temos dous decretos. Ia decir que era interesante, se me permites, ia decir que era interesante neste caso o tema da oportunidade, non? Presentan isto xustamente agora que estamos co tema das medidas antiguerra. Eu me pregunto, por que Sumar, por exemplo, non pide no momento de formar goberno facerse cargo do Ministerio de Vivenda? Porque non nos olvidemos, hai un Ministerio de Vivenda funcionando. Bueno, pediron a dimisión de Rodríguez ipso facto, pero claro, si de verdade a túa prioridade é a vivenda e tal, pois terás que pedir un Ministerio de Vivenda e tendrás que dar a guerra dentro do Ministerio de Vivenda. Facer isto agora, a última hora, cando xa máis ou menos podemos entender que este goberno está un pouco na reta final esperando as eleccións, a mí pareceme puro tacticismo político. Pois un vodevil, non? Claro, que todo hai que saber tamén onde vai rematar Yolanda Díaz. Bueno, eu creo que onde non vai rematar en Galicia, por exemplo. Non, Galicia non, parece que non. Pero bueno. Igual acaba aquí na mesa un día, que eso sí, vexo máis probable. No, eu creo que Yolanda sí que tiña invitada está, que quedei calada, non quero silencios, invitada está, por suposto. Yolanda Díaz, eu creo que sí que tiña clara cal era a súa prioridade, que era a reforma laboral. Fixo. Que non fixo. A súa maneira. Que maneira, non fixo. Podemos dicir que está inacabada ou non, pero é unha reforma que eu creo que a nivel estadístico, polo menos, e a nivel de calidade de emprego, podese dicir que
correcta? Nociva, absolutamente. Bueno, eu creo que eso é bastante debatible. É debatible, dende logo, pero creo que as condicións materiais da clase traballadora non melloraron, non? En absoluto, todo o contrario. Vemos como están os xóvenes. Que pregunto, como mellorarían? Que subiran os soldos ao mismo nivel que o IPC, que as empresas privadas Por tuveran que subir exemplo. os seus soldos? Eso non depende de Yolanda Díaz, depende do empresario privado, por exemplo. Sí, home, pero eu creo que poden tomarse medidas de corte económico laboral que empuxen os empresarios a facer o que teñen que facer, polo menos as grandes empresas, porque aquí non se trata tampouco... Sería intervencionista, chamaría... Efectivamente, eu creo a que algo tope co intervencionismo. De feito, a ver, hai que ser intervencionista cando toca ser intervencionista. Foino hasta Trump. Cando ten que facer política exterior subir os aranceis, eso é puro intervencionismo. Claro, pero... Entonces, aí non hai crítica porque fai a Como non hai dereita. crítica? Ese No, é o modelo. É o modelo ese. Para min sí, claro. Eu sou intervencionista no sentido de que creo que o Estado ten que facer todo o posible para paliar a desigualdade social. Bueno, pois deixademe intervir a mí, porque senón me marchamos polos cerros de Úbeda. Eu tamén sou intervencionista. Son porque estábamos falando de dous decretos, non? O decreto da vivenda, que todo apunta a que vai sair tombado. Pero hai outro decreto que se vota xa esta mesma semana, o xoves, e que ata esta mañá non sabíamos moi ben se ia sair adiante ou non. Parece que sí, Podemos vaise abster, pero o golpe de efecto chegou novamente por parte de Junts. Aseguran que se o goberno lles daba unha cousa que pedían, que era a rebaixa do IRPF aos autónomos que cobraran X cartos menos, pois eles votarían a favor. Así que o Partido Popular agora xa non importa. Bueno, isto é como poñer un apéndice aquí, dá igual cando leas esta historia, non? Porque é o de sempre, entón, depende de Junts, Junts pide unha cousa, o goberno cede ou non cede, e en función deso temos unhas medidas que fan que o repostar o coche paguemos menos. Entón, é unha cousa que coido que é importante. Eu nesto, dame rabia, pero é que nos estamos xogando moito. É que un ganadeiro, un transportista, ten que pagar moitas veces e botar moitas veces gasolina. É que claro que hai que ter un decreto anticrisi. Un mariñeiro. Un mariñeiro. Claro, o que é lamentable iso, que haxa colectivos de traballadores que estean sufrindo directamente a guerra, non? Claro. E que no Congreso dos Deputados estean buscando o xeito de dicir sí, pero a cambio de outra cousa. De dicir que sí e dicir que non. Porque que non se pode dicir que non a según que cousas. Estamos nunha deriva na política que, porque como somos oposición, dicimos que non. E dame igual en ámbito nacional que en ámbito autonómico. Non pode ser que porque sexas vermello ou azul teña que ser un no. Imos co no por diante sempre, non pode ser. Falamos de cousas que son moi importantes, que xa hai xente que antes desta guerra non pode pagar a luz, non pode pagar o gas, non pode encher o coche. Coido que cas cousas de comer, como dicimos, hai que ter un pouquiño máis de mirada longa. Eu creo que perderon unha moi boa oportunidade outra vez os dous grandes partidos de demostrar que en España hai unha maioría que está máis cerca do que parece, non? Hoxe, por exemplo, creo que foi Esther Muñoz a portavoz do PP, que lle exixía unha última medida que tiña que ver coa deflatación do IVA no IRPF, non? Algo así, pode ser? Sí, Núñez Feijóo dixo que quería unha rebaixa do IRPF para votar a favor. Para votar a favor. Nun decreto tan importante, tan extenso como pode ser este, de verdade necesitas que che aprueben o 100% das túas medidas ideas. falamos, Estamos falando de 80 medidas. Necesitas que che den o sí o 100% do que ti propós. Eu creo que os dous grandes partidos deberían aprender a rebaixar un pouquiño as súas expectativas e iso, quedarse nese medio que eu creo que representa a unha gran maioría de españois, eso sí. Igual ter atrasado un pouquiño a votación? Total, as medidas xa están en vigor, Sí, bueno, eso que di Feijóo, non? Non sei hasta que punto eso desbloquearía. Que pretendemos? Engadir máis propostas? Non sei, eu creo que calquera que observe, teño aquí apuntadas as medidas, non? Reducción no pago de electricidade para as empresas, carburantes, algunhas específicas para transportistas, o agro, reducción de IRPF, quero dicir, de primeiras, todo isto serve para amortiguar. A miña dúbida con estas intervencións por parte do Estado chega cando falamos de eficiencia, non? Quero dicir, evidentemente eu apoio todas
todas estas medidas se parecenme moi útiles, sobre todo a curto plazo. Pero eu digo, por que moitas destas medidas teñen carácter xeral? É dicir, por que non se redistribúe de verdade? Por que o Estado non usa a súa capacidade para redistribuir esa riqueza que ten? Cal é o coste total de que cidadáns que ao mellor teñen unha situación moi cómoda teñan que vexan que eles tamén teñen un desconto en carburante, por exemplo. Eu creo que cando publican estas medidas dunha maneira tan xenérica, chega a ter unha especie de corte populista que simplemente con afinar uns detalles xa está, non hai nada, eu creo que sería impoluto. Paula. Pois teño que decirche que eso é o bon intervencionismo. Ese é o bon intervencionismo porque vas ao concreto e porque tratas de facer o que mellor podas dende o Estado, non? E concretar a medida, obviamente as axudas teñen que chegar a quen peor está pasando, non? E logo a min algo que me molesta moitísimo e creo que debería molestarnos como cidadáns é que estén utilizando, como indicaba Diana, isto para facer unha guerra partidista. Outra vez estamos falando de sectores estratégicos, sectores de moitísimos ámbitos profesionais que se ven afectados. O sea, falábamos dos transportistas, non? O sea, xente que depende absolutamente de recursos enerxéticos que están subindo e dependen o seu día a día, o seu salario de isto, non? Entonces, que fagan a guerra partidista con isto, que eu xa directamente dinamitaba a falsa dicotomía esquerda-dereita, porque o único que están facendo con eso é enfrentarnos entre cidadáns e que non vayamos ao netamente político, ao netamente económico cando temos que discutir. Este debate de este intervencionismo ou este intervencionismo sería moito máis sinxelo e moito máis eficiente para a cidadanía se non pensáramos que o intervencionismo é de dereitas ou de esquerdas. É verdade. O sea, entonces, ao final, que fagan Esther Muñoz pidendo non sei que medida concreta, oiga, que son 80 medidas, se aproban, se non están de acordo con dous, non pasa absolutamente nada. Que quere lucirse con isto? Que quere seguir nesa guerra? Si, de feito non estamos ante un decreto ómnibus como os que estábamos vendo ao longo destas últimas semanas ou destes últimos meses. Agardamos que saian adiante estas medidas polo ben de toda a cidadanía. Bueno, imos cambiar de asunto porque novamente falamos de Víctor de Aldama, o comisionista da trama. Estes últimos días soubemos que xa lle entregou un sobre o xuíz que está investigando a causa, un sobre que podería conter información, ou que asegura contén información sobre o suposto financiamento irregular do Partido Socialista. Primeiro, o sobre non existía, agora sabemos que existe, o que non coñecemos é o contido, non? O contido, pero sí coñecemos o propio sobre, xa vimos fotos do propio sobre. É que hai unha cousa que a mí me pareceu interesantísima, que este sello que ten de confidencial. É importantísimo. Que a mí me lembrou moito os cómics de Ibáñez, de Mortadelo e Filemón, cando iban a coller algo, elevaba o sello de top secret, non? Que eu sempre pensaba, isto é poñerlle moi fácil aos ladróns, aos espías. Cal collo, non? Pois o que pon con... Entonces, que isto viñese con un tampón de confidencial pareceume maravilloso. Ahora veremos o que é. Claro, o certo, saindo xa das risas, non, do cómico, o certo é que algo interesante debe levar, porque tanto o xuíz como a Fiscalía engádeno directamente á causa, non? Engadilo a causa non é algo baladí, o que quere dicir é que lle dá unha verosimilitude inicial. Agora, todo o que rodea a Víctor de Aldama, pese a que moitas das informacións que se publican son moi veraces, teñen un halo tamén de fantasía ao redor, non? Por dicirlo de alguna maneira suave. O sea, el mismo contribuiu desde o principio a instalar unha narrativa previa de desconfianza de todo o que parte del. Agora ben, eu, que non me gusta, non quero dicir moitas veces me equivoquei, vamos a volver a prudencia. Sempre digo o mismo, ao final está judicializado, se o xuízo o engade por lo que dicimos antes. Estamos falando de posible financiación irregular, piano, pero...
De feito, el pide... O PSOE de financiación irregular do PSOE e da Internacional Socialista tamén. Xusto. Pide que se eviten as filtracións, Víctor de Aldama, e di temer pola súa seguridade, Diana. Bueno, é que claro, pedir que se eviten as filtracións e filtrar é un pouco difícil de soplar e sorber, non se pode, entón é un pouco complicado. Pero bueno, todos os que facemos un pouco tribunais e estamos por ali, todos sabemos un pouco cando son as declaracións o que pasa dentro, aínda que non sexan os textuais, aínda que despois tamén podemos incluso coñecelos. Isto ben, para que a xente o saiba, dá unha das últimas declaracións de Víctor de Aldama, onde é preguntado polo contido deste sobre, el di que, bueno, que contén información sobre o PSOE, a financiación irregular presuntamente a Internacional Socialista, pero que o quere falar ca Fiscalía. É dicir, non dá puntadas en fío. É o que quere é reducir a súa condena, como sesa. Entón, despois xa sabemos que entrega ese sobre confidencial, ben claro queda, e efectivamente Ismael Moreno tampouco dá puntadas en fío, está facendo coido unha moi boa investigación e, polo momento, ábrense dilixencias. Vanse a investigar. Que contido ten o sobre confidencial? Bueno, é que podemos montarnos unha película de Hollywood ou pode quedar en nada. Iso xa haberá que esperar a próximos capítulos. Efectivamente. A ver, fálase de presunta corrupción ilegal do PSOE, da Internacional Socialista, madre mía, é que levántase Marx, pero en todo caso... Levantase a cabeza, Paula, con estas cosas. Sí, paso mal. Pero en todo caso, non o sabemos. Obviamente, vamos a ver, Víctor Aldama é un crápula, ademais de un crápula presunto, corruptor e corrompido. Entón, veremos o que di é verdade. Certo é que moita das cuestións que apuntou logo resultaron certas. Sí. Pero en todo caso tamén unha estrategia xudicial lexítima, claro, pero, como indicaba Diana, para rebaixar a súa condena. En todo caso, se con esa estrategia tamén nos sírvenos a cidadanía para saber se hai ou non esa financiación irregular, benvido sea. En todo caso, se ese sobre fala de financiación irregular, falaban diferentes fuentes judiciais, decían hoxe na prensa, que se falaba incluso de países estranxeiros que habían financiado irregularmente o PSOE. Veremos se eso é certo. O xuiz instructor tendrá que facer comisións rogatorias e veremos se eso é certo ou non. En todo caso, o que xa sabemos, dende logo, é que ten certa, como decías, verisimilitude inicial, polo menos indiciaria, porque o que se abriu foi unha peza separada polo financiamento, segreda, non sabemos, pero veremos, prudencia. Bueno, estamos xa a piques de que arranque a Semana Santa, ver os problemas co AVE, cos trens, seguense sucedendo, son cada vez máis numerosos, por poñer un exemplo, Málaga, as perdas son millonarias ás portas da Semana Santa. Pregunto, Rafa, que máis ten que pasar para que o ministro Puente tome algún tipo de responsabilidade en todo isto? Non sei porque polo sur están un pouco enfadados. Sí, normal, todo o mundo estaría enfadado. De todas maneiras, eu creo que tampouco hai que exaxerar ou deixar que exaxeren tanto, porque, por exemplo, Donosti non ten tren de alta velocidade e seguramente vai a ter un 100% de ocupación nesta Semana Santa. Málaga, o máis probable que teña un 100% de ocupación nesta Semana Santa. É verdade que perden este enlace directo con Madrid, que moitas veces parece que falamos solo dende Madrid e chamamos a toda España solo dende Madrid, pero, bueno, o problema de todo isto é que o ministro Puente dou unha palabra que ao final non pudo cumprir, non? Eu non sei se iso tamén é para pedirlle, exixirlle excesivas responsabilidades, pero creo que hai un pouco de exageración polas dúas partes. Por Puente prometendo cousas que ao final non puido cumplir, e por Málaga, por estes poderes de Málaga, non sei se son políticos empresariais, de decir que lles ven a hecatombe porque non teñen tren para estas Navidades. A min, utilizar a palabra exagerar con Óscar Puente xa me parece un pleonasmo. Eu creo que María vai me matar agora, non? Pero estaba recordando unha escena de Annie Hall na que está Woody Allen, presentase unha entrevista de traballo, está escoitando como o comediante o que lle vai el escribir os chistes e está soltando gags, risas enlatadas, isto vai tal, vai funcionar, el queda escoitando e cando xa le a media hora escoitando din
creo que estou no negocio equivocado. Pois eu creo que hai ministros que de verdad se equivocaron de negocio. E a min Óscar Puente, tanto polas súas formas como polas crises que ha tido que xestionou, pareceme que está no negocio equivocado. A min dame igual que un ministro, se de repente hai unha das crisis máis importantes ferroviarias no noso país, se dedique a tuitear, a dicir que está todo moi ordenado, se despois cada intervención que fai é para exagerar absolutamente todo, lanzar insultos, quero dicir, non vexo que sea o ministro que eu quero para o meu país. Vale. Eu coido que tocalle tempos duros a Óscar Puente. El non ten culpa de que chova e caiga un muro. Entón, partindo desa base, despois, a xestión de como se fai o do muro e as datas que dá, sí, pero botarlle a culpa a Óscar Puente de que chova, pois, ata aí non... Non lle boto a culpa de que chova, refírome á súa xestión e á súa maneira de actuar. A mí non me parece a maneira de actuar dun ministrable, simplemente. Pero é verdade que eu coincido que as formas ás veces non son as adecuadas e o que lle perxudica moitas veces a Óscar Puente. Pero bueno, deixando a un lado momentáneamente a Óscar Puente, a min o que sí que non me parece ben é que non temos tren dende Madrid a Málaga, entón os voos costan 400 euros. Aí estamos. Entón, por que sacamos rédito de todas as tragedias ou de todo o que pasa? Entón, ao final, neste país sempre se lucra alguén e nunca somos nós. Non sei como facemos. É verdad, Paula. Efectivamente. A ver, dende o punto de vista económico, eu sí creo que pode ter, porque decías en Bilbao, en outras zonas, pero que non tiñan o AVE, vale, pero xa non o tiñan. Aquí había o AVE e agora desaparece, encima o que acabas de indicar, os voos moito máis caros. Entonces, bueno, realmente, que se queixaron foi a Mesa de Turismo de España, dicindo que pode ter ese impacto. Verémoslo e oxalá sexa o menor posible, porque tristemente, como non temos un país con soberanía productiva, con soberanía e con sectores estratégicos fortes, e o turismo é unha das grandes bazas que temos, pois oxalá non se vea, non se ve. Pero en todo caso, respecto a Óscar Puente, é indefendible. Claro que el non ten culpa de que caiga un muro, nin de para a súa xestión política. É infame en todos os sentidos, en forma e en fondo. En fondo porque co tema de Adamuz seguimos sen ter moitas respostas. Falta moitísimo e teremos que seguir falando de Adamuz nas vindeiras semanas. Empatizando moito coa xente de Málaga, eu sí que pediría que nos poñan algún tren máis a Galicia. Totalmente de acordo. Volver das festas, volver da Semana Santa, agora mesmo xa está imposible, xa non temos plazas. Os que poden marchar a Galicia en Semana Santa. Eu que son de Lugo, vamos. Óscar Puente, pois resiste. E Tezanos permanece impasible ante a realidade, porque o Partido Popular gañou 10 dos 12 últimos comicios, pero o CIS, o Partido Socialista, pois leva 8,5 puntos por diante do Partido Popular. Xa non sei se é crible ou non, o Partido Popular, de feito, anunciou unha querela por un posible delicto electoral. Escoitámolo. Hay indicios de la utilización de una institución pública como es el CIS para alterar la formulación de la voluntad de los ciudadanos y con ello, evidentemente, influir en los resultados electorales. A ver, ten percorrido esta querela máis aló da fantasía do CIS, vai? Non, eu creo que non ten ningún percorrido, pero sí que ten unha variante perigosa e que creo que o Partido Popular xa leva demasiado tempo coqueteando con isto dos delitos electorais ou cos fraudes electorais. Eu creo que en algún momento debería de facer un pouco de examen de conciencia e intentar ver a onde nos pode levar isto. Eu creo que non nos leva a ningún sitio bo. Fai pouco, aquí en Madrid anunciábase unhas medidas da Comunidade de Madrid para dar garantía ao proceso democrático, cando nin siquiera ten esas competencias para facer iso, non? Todo depende da Xunta Electoral Central. Eu creo que é perigoso xogar con este tipo de cousas. Agora ben, o de Tezanos, claro. O de Tezanos xa rí. O de Tezanos é que ten moito delito, non? Porque se supón que... Ao final ten delito, ves? A querela non está de máis. Claro, ao final... Ten delito figuradamente, me refiro... A que estamos a falar que a demoscopia é unha ciencia, non? Ou prácticamente algo moi próximo a unha ciencia.
ele estaba a convertir en outra cousa moi distinta, non? Con cartos de todos os españois en unha institución que eu creo que, inda que sempre tuvo o seu certo sesgo en función de quen gobernaba, nunca chegou a estes niveles de... É que eu, de feito, non estou de acordo. Creo que o CIS tiña bastante prestixio hasta que ele asume a súa dirección. María, eu escoitábache, ríame, xa non sei se é creíble. Non, é que o problema é que non é creíble desde fai 4 anos, non? Sí, polo menos. O problema é que Tezanos, antes de pertencer ao CIS, tamén era unha persoa crible. Sí, bueno, eu creo que ao final todos temos un prezo. No. No, todos non. Pode ser un prezo romántico, como tiña Fraga, Paula. Pero o que pasa é que el pervertiu absolutamente toda a institución, non? E agora é verdade que non estamos falando tanto das institucións como o ano pasado ou fai 2 anos, pero é un exemplo de como se degrada algo que funcionaba ben e que ofrece un servizo importantísimo para non só para a cidadanía, incluso para os partidos políticos e demais. Eu creo que vexamos publicadas enquisas do CIS e que xa directamente digamos isto é unha filfa, algo bastante grave. 8,5 puntos. Non, a ver, dende logo, pois, o que saiba matemáticas, que sume, que reste, que faga o que sexa, pero os números no CIS raramente dan. Que pasa? Que eu estou moi con Rafa, que ter todo o tempo un altavoz, tamén hai que chamar un pouco a... Somos un país democrático, no que todo funciona, somos o país dos países máis garantistas do mundo, tamén en democracia. Entón, estar alentando todo o tempo a esa fantasma do fraude electoral, que vai... Coido que non fai falta, coido que as cousas hai que chamalas polo nome, o CIS, a verdade é que non dá unha, está, pois, eu coido que deixando nun moi mal lugar unha institución que pagamos entre todos, iso é unha cousa innegable, pero de aí a, bueno, non sei, interpos unha querela, unha demanda, bueno, pois non sei, isto xa o decidirán os tribunais, eu non son quen, pero dende logo coido que hai cousas moito máis importantes que facer que poñerlle unha querella ao CIS. Dende logo, deixando claro que non hai máis que mirar as enquisas de todos os últimos momentos electorais no país para darnos conta que moi acertado non está. Paula. Dende o punto de vista xudicial, xúridico-procesal, isto non ten ningún percorrido porque é imposible probar a causalidade entre as encostas do CIS e o cambio na manifestación da voluntade no voto. O sea, é imposible, entonces non ten ningún percorrido. Agora ben, donde o punto de vista político, Tezanos está colocando, tratando de facer con estas enquisas que non acerta con estes datos e tal, que nunca acerta nada, o que está facendo é colocar a narrativa gubernamental, colocar PSOE, state of mind a toda a vida, non? Entonces, verdadeiramente, o que hai é unha colonización institucional por parte do PSOE, poñer o Estado, as súas institucións, non o servicio dos cidadáns, senón o servicio do partido. En ese sentido, bueno, sí, falábamos de democracia, é certo que é perigoso falar de delitos electorais e todo ese tipo de cousas, porque obviamente temos un sistema bastante garantista, pero sí que creo que estamos máis ben un sistema partitocrático, o sea, as institucións a favor do partido e non dos cidadáns, e logo creo que faltan tamén mecanismos de control. Vale, quédame un último tema e queda 1 minuto e pico. Hoxe queda en semiliberdade a exetarra, unha das máis sanguinarias, Amboto. Condenada 717 anos, cumpriu 6 por participar en 14 asasinatos. As asociacións de vítimas piden que se rectifique esta decisión. Un titular, por favor, que vos parece? Rafa. Desconcertante. A mí pareceme desconcertante. Creo que hai certos delitos que deberían a lei debería recaer con eles con moito máis dureza do que está a suceder e sobre todo con esta sensación de que hai un algo de política detrás. Vale. O dano é moi recurrente, non? Quero dicir, para min ese sería o titular. Como é posible que despois de tanto tempo, despois de ter superado esa época de dor, podese volver a activar por unha cuestión política? Vale. Diana? Coincido, é difícil de explicar e todavía máis de entender ás veces.
Vale, Paula? É moi difícil de explicar dende o punto de vista xurídico, eu nen sequera sei que pudo pasar aí. En todo caso, dende o punto de vista político-moral, é infame. É unha revictimización absoluta ás víctimas. Pois con isto quedamos con esta última reflexión. Moitísimas grazas, Rafa Cabeleira, Diana Mata. Moitas grazas, David Lema, benvido outra vez, Paula Fraga. E moitísimas grazas a todos vostedes. Lembrolles, a vindeira semana non estaremos porque esta xente ten que descansar. Non todos, pero algún seguro que sí. Entón, verémonos dentro de 15 días, vale? Moitísimas grazas por estar ao outro lado, porque sen vostedes este programa non é posible. Xa saben, isto é Conexión Galicia, son María Cheda e vémonos todos os martes a Gaso Vindeiro. Ala, que